En 1865, en Europa, estaba dándose unha intensa loita a favor da suba dos salarios dos traballadores. Neste contexto, John Weston, membro da Primeira Internacional, vai opoñerse radicalmente ás reivindicacións de carácter salarial. O argumento central que emprega Weston para opoñerse a estas reivindicacións é moi sinxelo de entender. Na súa opinión, cada vez que os traballadores conseguiran unha mellora nos seus salarios, habería inmediatamente unha reacción por parte dos capitalistas, que subirían os prezos das mercadorías. Esta argumentación será contestada por Marx nunha obra denominada Salario, Prezo e Ganancia, que é precisamente a recomendación que facemos hoxe para pasar estes días de confinamento por parte de ISCA. Realmente, esta argumentación xa non se emprega en ningunha organización de esquerdas. Non hai ningunha organización de esquerdas ou da clase traballadora que se opoña ás loitas por melloras de salarios. Pero si é interesante coñecer os argumentos de Weston porque seguen a ser empregados por parte da dereita. Hai que ter en conta que nas últimas décadas, tanto os economistas neoliberais como as distintas institucións do establishment económico, Banco Central Europeo, Fondo Monetario Internacional, etc., veñen argumentando que é necesario conter os salarios, facer unha política de contención salarial para evitar un exceso de inflación, é dicir, para evitar un excesivo aumento dos prezos. Polo tanto, as ideas expostas por Marx a este respecto seguen sendo válidas e seguen sendo útiles de cara á loita ideolóxica. Mais aló do que a propia polémica, a obra ten outro tipo de elementos interesantes. Porque, por exemplo, grazas a esta argumentación, Marx vai explicando toda unha serie de cuestións teóricas básicas das súas ideas económicas, como poden ser o concepto de plusvalor, o concepto de valor, o concepto de forza de traballo, o concepto de ganancia, etc. Ademais, para aquelas persoas que xa están familiarizados con estas ideas tan básicas, a obra non deixa de ter tamén interese teórico, porque Marx desenvolve outro tipo de ideas un pouco máis detalladas ou complexas, como aquelas que teñen que ver coa teoría do diñeiro ou aquelas que teñen que ver coa relación entre valores e prezos de mercado. É moi habitual na linguaxe cotiá que tendamos a asociar como sinónimos prezo e valor. O prezo e o valor dunha mercadoría, para a maioría de nós, é exactamente o mesmo. Pero na teoría económica marxista non é así. Hai unha diferencia entre valor e prezo de mercado. Son categorías moi relacionadas, pero son diferentes. E Marx explica esta relación e esta diferencia dunha forma moi didáctica ao longo das poucas páxinas que ten esta obra. Cumpre reivindicar, ademais, a forma na que Marx logra unir unha serie de conceptos a priori bastante abstractos con unha cuestión práctica, unha cuestión práctica do movemento obreiro como é a loita por salarios. É importante reivindicar esta unión porque na esquerda actual é bastante habitual que a teoría e a práctica se atopen divorciadas. É dicir, a teoría é algo que se debate en congresos ou en xornadas de formación, é algo que vale para usalo en textos internos, pero cando chega a hora de definir políticas prácticas, a política da vida diaria, esa teoría é convenientemente aparcada nun caixón, porque de forma consciente ou inconsciente considerase que non é útil. Marx demostra moi claramente a utilidade destes conceptos teóricos de cara a definir unha liña política sobre aspectos concretos da vida cotiá de calquera organización da clase traballadora. Por último, compre comentar tamén que cando Marx reivindica a loita por salarios, faino desde unha perspectiva claramente revolucionaria, que é diferente da perspectiva que adoptan os sindicatos e organizacións socialdemócratas, que por aquel entón estaban moi ben representadas, por exemplo, nas trade unions inglesas. Para entender como Marx une ou como Marx entende a loita salarial e como une esa loita
as reivindicacións revolucionarias, nada mellor que ler un extracto da propia obra Salario, Prezo e Ganancia. Se me permitides un momento, a obra de Marx, nas últimas páxinas, di o seguinte: a clase traballadora non debe olvidar que loita contra os efectos, pero non contra as causas destes efectos. Que o que fai é conter o movimento descendente dos salarios, pero non cambia a súa dirección. Que aplica paliativos, pero non cura a enfermidade. Non debe, polo tanto, entregarse por enteiro esta inevitable guerra de guerrillas, continuamente provocada polos abusos incesantes do capital e polas fluctuacións do mercado. Así, en lugar do lema conservador dun salario xusto por unha xornada de traballo xusta, a clase obreira debe inscribir na súa bandeira esta consigna revolucionaria: a abolición do sistema de traballo asalariado. É dicir, a clase obreira debe loitar por melloras salariais. Weston non ten razón en que os obreiros non poden conseguir mellor os seus salarios. Si poden facelo, deben loitar por conseguilas, pero deben ser conscientes das enormes limitacións deste tipo de loita, porque ao final a única solución que existe ás miserias diarias da clase traballadora, os seus baixos salarios, a súa precariedade, o desemprego, é rematar co sistema económico que causa todas esas miserias. É dicir, a única forma de superar os problemas da clase traballadora é superar o propio capitalismo. Esta é a perspectiva de Marx. Loitar por mellores inmediatas sen olvidar os límites aos que están sometidos este tipo de pequenas loitas sindicais. Con isto concluímos a análise da obra Salario, Prezo e Ganancia. Esperamos que vos resultara de interese. Recomendamos vos a leitura da obra para que deixamos un link e lembramos que seguiremos subindo nos próximos días, como viñemos facendo ata agora, novos materiais, novas recomendacións, tanto en forma de textos, como de libros, como de películas e incluso de música. Seguídenos nas redes sociais e, se tedes interese, tamén podedes atopar cadernos formativos na nosa páxina web. Un saúdo e cuidadevos moito.